A principal novidade da oferta de normalización lingüística para este curso é o programa de aproximación á lingua e cultura galegas que comeza este mesmo luns. Comezamos estas 20 horas o vindeiro luns, que é o día 29 de setembro, e xa rematamos a fin de mes. Imos ter clases os luns pola mañá de 10 a 12 e os xoves pola mañá, tamén, das 10 da mañá, ata rematar esas 20 horas lectivas. Recórdolles ás persoas que se queiran inscribir que pasen ali ao Centro Cultural Lustres Rivas, Candamín, e xa facemos ali a inscripción, e a Xunta de Galicia, porque isto é colaboración, Xunta de Galicia, lles entregará un diploma de 20 horas de formación. Repito, o que é moi importante é iniciación á lingua e á cultura galegas, para quen non saiba galego, esta formación de 20 horas. Ademais deste curso de iniciación, o Concello de Ribeira ofertará, como en anteriores edicións, as accións formativas preparatorias para a titulación Celga. Dará comezo o próximo martes e impartiránse tamén os xoves en horario de 7 a 9 da tarde. Indicar que imos ter no Concello de Ribeira un curso preparatorio para as probas Celga que van ser as que permitan obter o certificado de lingua galega en diversos niveis. É un certificado que vai permitir habilitar a calquera persoa para poder optar a postos de responsabilidade pública, traballos ou, por exemplo, para ter maior formación neste eido. Os interesados en participar poden reservar a súa praza no Departamento de Normalización Lingüística, situado no Centro Cultural Lustres Rivas.